Pero eu xa o sei. Para unha nena non é xusto ter que agardar os 18 anos para facerse legalmente adulta, porque se fai muller moito antes, cara aos 13 ou por aí. Así que hai que reclamar a maioría de idade feminina aos 13 anos. Cantas máis voltas lle dou, máis claro o teño. Este tempo que me falta para ser muller, teño que ocupalo en conseguir que a lei sexa xusta. A ver se o logramos se a nós non nos toca facer o pailán. Seremos a primeira xeración de nenas mulleres á súa debida hora, sen pasar tantos anos, dos 13 aos 18, disimulando, sendo muller e facendo como que unha non pasou aínda de rapaciña. Este é un fragmento do final de Non te amola, que é o libro inédito que escribiu, e agora édito, obviamente, que escribiu para rapazas e rapaces Xela Arias. Xela, estamos a redescobrir agora, nestes días, a súa faceta feminista. Ela nunha entrevista que deu a Manuel Rivas cando tiña tan só 28 anos, en unha época na que a palabra feminismo non estaba tan en boca de todo o mundo como agora, xa se autorreclamaba como feminista e como nacionalista. Xela, ademais, sempre tivo a vontade de defender a súa faceta literaria e creativa como libre e como muller, por suposto. Entendía que non podía escribir desde outro lugar que non fose o de ser muller. Ela decía ser muller e ser miope, e ser galega, por suposto. Xela non tivo dúbidas de, nese momento no que decidiu escribir para nenos e nenas, introducir esa visión case de futuro, case profética, de que un mundo mellor había ser un mundo en que as nenas fosen maiores de idade.